O que comezou como unha tranquila xornada de praia acabou co peor dos finais. A media tarde do pasado luns, 3 mozos de entre 17 e 20 anos saían da praia de Coira en Portosín a bordo dun caiac. Ao comprobar que tardaban en regresar, os seus amigos deron a voz de alarma. Iniciouse entón un dispositivo de busca que permitiu localizar a unha das tripulantes nunha zona rochosa próxima ao campamento do Loreto. Tuvemos onte hasta as 2 da mañán, a min avisoume o 112 e máis Protección Civil, serían as 9:15 da noite. Aí xa iniciamos a búsqueda porque fomos avisados polos compañeiros del que estaban ali na playa de Coira que tardaban, entonces, bueno, xa se iniciou todo o operativo, non? A moza Soraya Luaces, veciña de Miñortos, en Portosín, foi trasladada ao Hospital Clínico de Santiago con síntomas de hipotermia. Máis tarde localizaban nas proximidades da Pedra da Filgueira a piragua semiafundida e sen ninguén a bordo, e xa de madrugada un dos chalecos salvavidas. Que o calla foi rescatado aquí frente a Porto do Son nunha pedra que chaman a Filgueira, foi rescatado aí por un barco que o veu, trouxo para a terra, e o calla que estaba pois inundado de agua, estaba cheo de agua, eso seguramente baixou, o mellor se asustaronse, e quixeron saltar, vir nadando, xa non, bueno, supuestamente non foron capaces, non? A primeira hora desta mañá retomábase o operativo de busca por terra, mar e aire dos dous mozos que a esta hora aínda permanecen desaparecidos. Ademais do Elimer e do Pesca 1 participaron na busca varias embarcacións de salvamento e numerosos pesqueiros da zona. Por terra rastrexan o litoral efectivos de Protección Civil, Policía e Garda Civil. A mediodía incorporábanse tamén os buzos do Grupo Especial de Actividades Subacuáticas da Garda Civil, que realizaron inmersións entre Cabeiro e Punta Arnela, onde os tripulantes dunha embarcación avistaron o que creen que poidera ser un corpo a pasada madrugada. Ante a falla de resultados, ampliouse o radio de busca ata Basoñas e Río Sieira. Agora xa estamos ampliando de Porto do Son hacia Basoñas, hacia Castro de Baroña, Queirú e todo por aí, non? Porque, bueno, onte fixo moito vento, había moita corriente, e, bueno, se non están agarrados aí que quedou nunha rocha no medio da río, pois pode ser que incluso, que ademais coincideu baixando a marea, pode ser que se tomen en calquer lado, non? A nova causou unha gran consternación na comarca, especialmente en Noia, de onde son naturais Xavier Hurtado e Miguel Cuán, os dous mozos desaparecidos.